Moi boas a todos, xentuza que andades eu ando aquí un día máis a xestionar a nosa metrópoli. Que pouco lle falta a esta serie, a verdade. Non, non sei moito máis que facerlle, xa lle puxemos o aeroporto, bueno, faltan a estación aquela, pero ao final puxemos esta e ampliamos os trens. Bueno, non queda mal, creo que queda mellor esta que a outra, que esta especial do xogo. Ao final aquí solo quedan catro fábricas antiguas, en fin. Pero como vedes xa crecemos bastante. Xa temos de todo, os nosos parques están ben feitos, o sea, feitos. Capaz seguro que algún pro dirá que é todo merda, pero eu penso que está bastante ximposiño todo. Capaz aquí lle podemos dar unha reviravolta máis, pero non non lle falta moito a isto, eh? Non sei se nos queda algún edificio especial por colocar. Bueno, estos que non os vou a por porque son feísimos. Pero aquí, bueno, esto. Podo colocarlles isto aquí. Pero non quero que teña unha base espacial. Isto de outra partida que fixen, que non, agora mesmo non me aporta nada. Ah, vamos ir a ver isto. Que puxen aquí. Diante do monumento ao holocausto. Con visión a toda a mancha de merda. Había por aquí algo que... Isto, o cementerio. Vale. Aquí nada. A Plaza de Touros non a vou a por. A gran biblioteca. Capaz por aquí non é mal lugar para ela. Xa que aquí teñen pouca cousa. Bueno, pouca cousa, xa teñen 3 edificios. Vamos, eu sería poñelo aquí, non? O carón da universidade. De feito que cuadra perfecto. Sexa, se cadra perfecto. Dame pena estos de tipo neoclásico, neogótico e tal, que bueno, penso que pegarían, no, coa temática da cidade. A mí ainda podemos por este. Pero non sei onde podemos polo. Poñelo. Este estadio moi feo, esta catedral non pega coa cidade. Parking. Podo por aquí un parking para os da universidade. Bueno, se lle poño carreteira a isto, xa vai a ser. Dame así e podo por aquí algunha plaza.
Voy a por un caminiño peatonal. Que xa non me lembro onde andaba, que estaba aquí. Dios, fai moitísimo que non xogo. E ahora penso que ata perdeu un pouco de gracia seguir con esta serie, xa que saiu un segundo. Pero bueno. Aí imos. Precisamos comercio, vivendas. Teime continuar facendo casas baixas. E por aquí pode que sexa un bo lugar neste. Dios, subir esta costa co camión debe ser unhas risas. Está todo moi limpiño. Ainda que deberías tirar unha maneira de chegar en coche dende aquí ata aquí directamente. Bueno, podo facer as casas nesta parte, porque aquí a verdade non me está gustando como queda. Mellor aquí. Continúo isto recto. Vale. Vamos a darle para aquí. A ver, que me deixa facer. Vaca. Me preocupa excesivamente porque tampouco queda algún cadro sen algún cadro de más, de menos ou así. Non me preocupa especialmente. Aquí no medio vou por servicios. De feito vou atravesar isto con unha vía
aquí vou por todos os servicios. E cara aquí xa van a ir todo casiñas. Todo isto van a ser casas. E aquí, cara á beira principal, van a ser tendas. E lle imos por algún parqueciño pequeno. Aquí. Aquí. E imos ver... Vale, van precisar unha escola. E podo por xa esta directamente. Aquí tamén precisan outra. Vale, agora debería conectarse á rede. Ainda que non vamos especialmente ben coa rede. Bueno, eu penso que debemos de ter o presuposto bastante baixo. Vou subir. Pero non debería existir ningún problema. Vale, imos seguir vendo servicios, institutos. Aquí só teño un. Voy colocar outro por aquí. Creo que nunca o puxen, que é novo. Podo poñerlos aquí. Como sempre un par de arboliños. E por aquí non me vai a dar, non? Intento facer isto. Nah, non me vai dar, así que xa paso directamente a facelo. Non está mal este. Creo que tipo Os Ángeles ou algo así. Bueno, Os Anxos sería en galego a traducción ben feita. É un cine, nunca non lles puxen ningún cine ni nada a esta xente, así que yo vou por aquí. E que ten moi pouco rango tamén, pero bueno, mira, aquí ala, un cine. Vale, universidades sí que me nego a poñer máis.
Institutos, vale. Policía a tope. Bombeiro. Bueno, esto hospital. Bueno, más o menos. Vai todo. Aquí que si tal, les puedo por alguna farmacia. Tiene algún recuadriño. Mira, aquí mismo. Una farmacia. Adiante. E aquí lles poño outra. Aquí, ao carón do parque. Outra farmacia. Isto está enchido. E bombeiros. Bueno, por aquí capaz precisamos un pequeniño así. Non ao lado da estación nuclear. Estaría ben. Por aquí tamén faría falta algo. Se eu poño aquí, tampouco fai moito. Aquí a torre ainda ten algo de sentido todo. Vale. Ok, vamos a ver como vai isto. Que ruta fai este? Uno por blanco para velo agora. Vale este. Non sei por que hai tanta xente aí esperando.
Bueno, por aquí colla bastante xente. Chegan polos 40 e pico. O mellor non é mala. Guárdame un pouco aquí. A ver. Voulles por un destes. E vehículos voullo a baixar ata 5. Que debe ter éxito é o metro. O metro sí que ten moito éxito. O autobús tamén ten, en xeral hai máis xente que emprega o bus, pero porque temos 1000 líneas. E que non temos, bueno, sí, aquí temos dúas. Unha deixa aquí. E tiñamos que ter outra que fose para aquí. Vale. Pusimos por esa línea de bus. Que aproveite isto. Que veña ata aquí. Podes deixalos aquí. Que recolles eso, alguén máis por aquí. Que xa suba. E a que baixe non a 15, vale? Voute por de amarelo, va. Lucha por un grande, pero que sexa pouco. Con 3 chega. A ver que o pilla moita xente. Nos que vai a tope, ¿no? Sí. Cabuneando coches aquí. Vale, esta llevo a aumentar porque ten moito xente.
quero ver se chega os novos a nova línea. Notase que xa é grande a cidade que xa non vai a 60 FPS. Ata aquí. Ata este instituto, que dices? A ver, quero ver o teu viaxe. Hai un can. No, no. Ah, é un gato. Joder, pois xa lle chega o gato, eh? Vou a por unha de máis capacidade. Ah, aquí chega. Dicen, non lle puxen, non este outro. Hai que poñerlle servicio de lixo a esta xente. Isto que conecta con esta parte da cidade. Por tanto xogado que xa ni me lembro dos nomes que lle puxemos. Para arriba. Vai cheo de todo. Aí vai. Parece que foi un acerto, eh? Pero non, eu quería ver a nova línea. Aquí eu penso que cada vez hai máis xente.
máis podemos ir facendo? Isto como vai? Xa creceu moito. De lixo, como vidas aquí arriba. Fatal. Vou por a carreteira. Tira por aquí. Así. E vou por aquí unha zona de reciclaxe. Ocupo. Vou ter que meter enerxía. Au. A tope coas pistas de clase. Vale, temos que pensar unha maneira de poder vir aquí directamente. Dios, por que estás tan negro? Vale, houve un incendio. Vale. Vale. Tô pensando, Do mellor podemos mover isto, poñer aquí unha rotonda e facer... Pero claro, vai ser un jaleo, deberíamos por aquí unha rotonda máis a maiores para poder facer unha saída, unha entrada e de todo ya. Pero me temo que vai ser moi unha pendiente, claro. Aquí. A ver, como funcionaría esto. No, é que nos caróns non me vai deixar. O que podo ver é de facer aquí unha plataforma. Pero va, eso vai ser un jaleo de moito carallo. Uf. Dame medo como pode sair isto,
Vale, a ver si aquí nos entra una mini rotonda. Pero que esto es enorme. Sustentos. Está aquí. Otros están para aquí. Otros están acá. Vale. A tope. Vale. Uf, qué divertido debe ser pillar esta carretera. Fea, joder. Pero que o sistema é unha merda de construcción deste xogo. E iso que era o mellor hasta que saiu Skyrim 2, claro. Bueno, servir sirve. E agora teño que dar esa conexión. Pero non sei se poñerlla cara aquí ou cara aquí. Penso que primeiro imos construir a conexión cara aquí. A ver, déxame ver onde imos apuntar. Poñemos isto para que non se rompa agora. Vamos a subir o nivel da vía. Sin árboles no medio, gracias. Ahora temos que apuntar isto cara aquí.
Uf. Uf. Vale, así moito mellor. E agora si unha baixada suave. E xa temos conectadas estas dúas partes. E lle podemos por varias saídas. Así un par de conexións. E damos ya. Ah, e nos falta aquí unha conexión. Imos probar como funciona esta conexión. Non espero tampouco que se nos metan moito. Veamos isto. E agora. Parece que está tendo éxito dando comezo. Ui, non, isto ten que ser... Isto ten que ser vía única. E aquí o mesmo. Quedou un pouco... ña, un pouco ovo, pero bueno, sirve. Capaz aquí no sobre este stop, porque total aquí non se van cruzar con ninguén. Vale, parece que funciona. Voy a sacar la captura para... Era... Y así. Isto está nos influindo positivamente no tráfico. Vale, aquí está facendo un pouco de lío.
Nada, vou por aquí un semáforo. E aquí un stop. Voulles por aquí unhas oficinas. E lles vou por unhas canchas de... Lles poño un estadio aquí. De furbito. Bueno, lles podo por aquí. Así, un estadio. Vale. Uf, o aeroporto, canta xente pilla. Información sobre a línea. 28, ¿qué dices? Línea 14 a aeroporto. Eh, 28, unha salvajada. Voy a deixar en 10. E pa adiante. Este é da tax máis empregados que temos. A ver que non vin como quedaba isto. A verdade é que está destrozando bastante. Vamos a aplanar. Con toda a forza que poidas. E aquí imos porlle así, outra así. Que se xunten. Que veña así.
Podemos por aquí algunhas árbores especiais. Uf, no, que feo. E aquí vai guai unha rocha. Non me vou a esquecer, tranquilos, de por bancos. Molaba poder por escaleiras, sabes? Que detecte que a se, se a inclinación é X número, en vez de camiño pon escaleiras. Podría ser bastante interesante iso. Hostia, aquí isto creceume moitísimo. Moita xente está collendo este tren. 65. Non vai nin a medias. Onde vas? Ah, que ven pa aquí, vale. 55. Máis ou menos o mismo que antes. Esta estación encanta, na verdade. 83. Bueno, eu penso que podemos ir deixándolo xa por aquí. Non sei canto tempo levo, xa 55 minutos. Nah, pois imos ir deixándolo. Te debo esa idea de que esta serie xa rematou. Non sei se farei algo especial, porque tamén é unha das primeiras series que comecei a subir, levamos case un ano, con esta serie. Pero bueno, a verdade é que creceu bastante chula a cidade. En fin, unha vez que remate esta serie, querrei seguir subindo cousa de estrategia, porque a miña idea, aínda que non o estiven cumplindo ata agora, era subir algún shooter modo campaña, como foi o Halo, como está sendo o Metro,
e ir intercalando, non? Cos de estrategia. Ter 2 vídeos por semana, un da campaña e un alternado da estrategia. Tiña de Age of Empires, que está gustando bastante. Tiña aí unhas partidas, outro día xoguei 3 contra 3. 4 partidas, 3 en competitivo, delas gañamos todas. E non as gravei no momento, actualizouse o xogo nos 2 días, tampouco podía facelo por tempo e así. Actualizouse o xogo e xa non podo volver ás grabacións desas partidas. Dame moita rabia, pero bueno, a ver. En fin, xente, capaz estou pensando porque este, se non me equivoco, vai ser o episodio 24 e isto mellor estaba ben pechalo nun número redondo como 25 e se é así, claro que fago que sexa un episodio sin máis poñendo 4 casas e tal, pois tampouco ten moito sentido, polo que capaz o último episodio poda ser un repaso de todo o que fixemos, todo o que temos. En fin, ide comentando tamén que queredes vos, se alguén chegou ata este punto, que non o creo, pero bueno, aí queda a man tendida. Así que nada, xituza, vémonos para a seguinte. Se vos gustou, comentade, dalle like, suscribidevos, bebede auga, que é sempre importante. Veña, veciños, chao.